Ola, moi boas noites e benvidos un día máis a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Todas as semanas neste espazo facemos un percorrido pola actualidade social de Galicia e as iniciativas solidarias que se desenvolven no noso entorno. Hoxe falaremos das capacidades comunicativas das persoas con enfermidade mental, coñeceremos o traballo dunha delegación de Manos Unidas e afondaremos no concepto de feminización da pobreza. Se queres saber máis, vémolo no sumario. Cada semana, un grupo de persoas de Andaina Pro Saúde Mental acoden a Radio Ordes para facer un programa radiofónico. Neste espazo, os usuarios desta asociación expresan os seus pensamentos e comparten cos radiointes as súas inquedanzas. Manos Unidas dedícase á sensibilización da poboación española sobre os problemas do sur e o financiamento de proxectos de desenvolvemento. Nos achegámonos á delegación lucense para coñecer como traballa esta ONG católica. En 1995, a Conferencia das Nacións Unidas afirmou que o 70% dos pobres do mundo son mulleres. A brecha que separa os homes e as mulleres no ciclo da pobreza é cada vez máis grande, fenómeno coñecido como a feminización da pobreza. A radio pode actuar como un elemento terapéutico integrador e mesmo pode converterse nunha ferramenta para eliminar obstáculos no desenvolvemento persoal dun individuo. Así o considera a Asociación Andaina, unha entidade que cada semana acode a Radio Ordes para que os seus usuarios con enfermidades mentais realicen un programa radiofónico. A iniciativa de facer o programa da Andaina surdiu aproximadamente no mes de outubro do ano 2011 nun encontro que tiveron o Maira, a alma mater desta ONG, e Manuel Regos, alcalde de Ordes. Xa tiñan experiencia radiofónica noutra emisora local e planteouse a posibilidade de que en Radio Ordes se fixera tamén este programa. O que tratamos de facer é utilizar a radio como un elemento terapéutico, como un elemento integrador, como unha maneira para que todas aquelas persoas que teñen algunha problemática de tipo mental poidan vir aquí, vivir un momento de distensión e, sobre todo, cultivar ou abonar esas posibilidades ou ese esforzo de poder expresarse, comunicar, contar que é o que queren e que é o que lles interesa. Todos os mércores ás 7:30 da tarde, os usuarios da Asociación Andaina Pro Saúde Mental fanse cos micrófonos de Radio Ordes para falarnos dos temas que lles inquedan. Así, a radio convértese nun medio de expresión que permite a este grupo de persoas con enfermidades mentais desenvolverse personalmente e expresar os seus pensamentos. En Radio Ordes, os andainos e as andainas, temos todos un pseudónimo, claro, por suposto, e reunímonos todos para falar de... Facemos moitos programas, algún día facemos 2 programas, por exemplo. Falamos de moitos temas diversos, por exemplo, a contaminación, o cambio climático, as festas que se fan, o entroido, moitos temas diversos. A continuación vos vou presentar para falar dos sonos. Pois é fantástico porque eu estudiei xornalismo, enfermei facendo as prácticas, só fixen un mes e despois tuve que darme de baixa durante un ano e despois remontar para poder acabar xornalismo. Non sei, para min é un soño, é fantástico ser conductora de programa, non sei, estar rodeada de amigos, rodeada de xente que te quere tanto e te anima e que se implica nos teus soños. Hoxe, os usuarios de Andaina acudiron unha semana máis a Radio Ordes. Tras unha preparación previa na asociación e unha revisión na propia emisora, os rapaces desta entidade están listos para saír en antena. Uns días antes dicimos o tema do que vamos a falar no programa, unhas horas antes de entrar a radio preparamos o programa na cafetería fora
Reunímonos todos os que vamos a facer o programa, os andainos que vamos a facer o programa, preparamos o programa na cafetería, unha vez feito, apuntado nunha folla e todo, con boli, vimos aquí e falamos do tema que facemos o programa. Realmente despois o meu traballo é máis unha labor de coordinación, unha labor de edición e unha labor de control, non? De estar un pouco por detrás, pois perfeccionando ou pulindo aqueles aspectos pois que me dan na vista e que variándoos un pouco podemos conseguir e facer que este programa pois sexa un pouquiño cada vez mellor. Ademais de tratar cada semana un tema distinto, o programa de Andaina conta tamén cunha sección fixa, o espazo de cociña conducido por Gardenia. Yo tengo mi recuncho donde doy una receta cada programa para que las amas de casa lo elaboren o sin ser las amas de casa. Cualquiera que quiera experimentar un poco con los ingredientes culinarios y a veces pues no tiene por qué ser solo mi receta, hay que improvisar, hay que ser creativos con la cocina. O tema desta semana foron os soños. Un a un, cada un dos andainos compartiu co Radio Intes cal é o seu, sen esquecer que todos son realizables e de verdade crees neles. Meu soño, pois, realizable, quería acabar a miña tesis doctoral, traballar, encontrar o meu príncipe azul. Non sei, un soño dunha persona normal e corriente, como son eu. Sabes yo que sueño cuando vengo a la radio, esas noches que estoy cocinando. Porque hace mucho tiempo que no puedo cocinar y era mi mundo, era mi todo, mi planeta. Y quisiera que un día volviera a estar bien y poder volver a dirigir una cocina. Andaina Pro Saúde Mental é unha asociación sen ánimo de lucro que leva 3 anos en funcionamento. O seu obxectivo é atender de xeito global as persoas que sofren enfermidades mentais, tomando a persoa como eixo central e buscando a súa inserción social e laboral. Facemos arteterapia, nos xuntamos e facemos festas, nos regalamos cousas, nos cuidamos un dos outros. Ese é o secreto da Andaina, non é como moita xente di, non, é para vas á asociación para traballar a memoria, non, é algo máis profundo, é para traballar o cambio de rol. Se eu, por exemplo, fago un cuadro ou pinto, cambio o rol de ser a persona enferma que hai que coidar, paso de darlle o dibujo a miña nai, a un amigo, lle digo, mamá, te quiero, amigo, coida a túa amistad, cambia o rol. Yo creo que pouco a pouco y gracias a Andaina tengo este espacio en Radio Ordes y a Pablo y me hace mucha ilusión porque yo pintando soy un desastre, así no me gano la vida. En cambio, cocinando sí me gané la vida muchos años. O espazo radiofónico é tan só unha das moitas actividades que desenvolve a Asociación Andaina. Sen dúbida, realizar este programa apórtalles múltiples satisfaccións aos seus usuarios, pois lles permite expresarse, potenciar a súa autoestima e sentirse capaces. Gústame moito cando dicimos os nosos pseudónimos, que son moi extravagantes e moi originales. Cando cada un fala unha cousa é unha cousa misteriosa, maravillosa, non? Cando dicimos, bos días, existimos, hola a todos, hola, é así, é moi divertido, sí. Eu puxeme moi nerviosa, non me iba nerviosa no autobús para nada, pero aquí me puxe moi nerviosa porque quería facer moi ben, sinceramente. Co mesmo nome que ten a asociación Andaina, este programa radiofónico pode escoitarse todos os mércores en Radio Ordes. Cada semana, entre 7 e 9 persoas con perfis moi diferentes sitúanse ante os micrófonos da emisora, cada un coa súa forma de ver a vida e dispostos a facer deste espazo un intercambio de pensamentos. ¡Existimos! Para min
Este programa é, nestes momentos, casi podemos decir o máis enriquecedor que teño aquí na emisora, non? Porque eu empecé sendo unha persoa que facía un traballo mecánico prácticamente con eles, sen darme conta que o paso do tempo pois son un andaino máis, non? É realmente algo que ata o momento non se me presentara a posibilidade de poder utilizar as ferramentas do xornalismo, poder utilizar o que é a miña profesión como labor social tamén, non? Entón, nese sentido, pois é algo realmente novo, novidoso e enriquecedor para min. As portas de Manos Unidas están abertas a todos os membros da diocese de Lugo que queiran implicarse na mellora das condicións do terceiro mundo. Así se presenta a delegación lucense da ONG Católica e nos achegámonos á súa sede para coñecer de cerca como traballa esta organización. Manos Unidas é a Asociación da Igrexa Católica en España para a axuda, promoción e desenvolvemento do terceiro mundo. A súa vez é unha ONG católica, segrar e formada por voluntarios. El desarrollo que promueve Manos Unidas, que bueno, pues bebe de la doctrina social de la Iglesia, está muy dirigido, es un desarrollo integral para atender a todas las facetas de la persona. Y desde ese punto de vista, lo nuclear de Manos Unidas, el desarrollo que promueve Manos Unidas, tiene como objetivo también conseguir donde no está logrado la dignidad de la persona humana. Manos Unidas está presente en todo o territorio español e a través das súas delegacións realiza un traballo a prol do desenvolvemento mediante a sensibilización e o apoio cidadá. En Lugo, a delegación diocesana da ONG desenvolve múltiples actividades de acordo cos principios da organización. Tendría que destacar en el caso de nuestra delegación que gracias a Dios hay, no sé, un clima, un estilo de colaboración impresionante. Todas nos sentimos protagonistas y actoras de ese trabajo, y tenemos que decir que, por ejemplo, el año pasado los dos proyectos que teníamos, uno en Níger y otro en Nigeria, pues conseguimos financiarlos. La respuesta de la sociedad lucense es muy generosa, no solo en lo económico, sino en la atención y en el apoyo a las distintas actividades que programamos. Manos Unidas centra todo o seu traballo en dúas actividades complementarias: a sensibilización da poboación española para que coñeza a realidade dos países do sur e o apoio e financiamento de proxectos de desenvolvemento en África, América, Asia e Oceanía. El financiamiento, a pesar de que estamos en una época de crisis y que Manos Unidas es consciente de la situación que estamos viviendo, con unas carencias graves por el desempleo en eso, sin embargo la solidaridad se ha multiplicado. Hay cantidad de gente que dentro de su situación de conocimiento de la crisis y su austeridad colabora muy generosamente, y también el goteo a Manos Unidas. Se financia todo a base de la generosidad de todos los colaboradores y de todas las aportaciones que nos van llegando, que son realmente los voluntarios que hacen estos proyectos. Cada ano, as distintas delegacións de Manos Unidas elixen os proxectos que queren apoiar a través do diñeiro recadado coas súas actividades. Desta vez, a delegación lucense decidiu destinar os seus fondos a Mauritania e a Uganda. Nosotros en este momento, este año para el 2013, tenemos 3 proyectos.
un proyecto en Mauritania, que es la puesta en marcha de un huerto de producción y comercialización de productos. Este proyecto tiene un importe de 48.709 euros. Otro proyecto en Ghana, que es el equipamiento de una unidad de pediatría de un hospital. Este proyecto tiene un importe de 38.891 euros. Y después tenemos otro proyecto para mujeres rurales de capacitación económica, higiénica y sanitaria para mujeres en Uganda. Y este proyecto tiene 22.303 euros. Para Manos Unidas, o desenvolvemento é un proceso que debe provocar transformacións e cambios sociais tanto no norte como no sur, de forma que se acaden condicións de vida dignas para todas as persoas. Os proxectos que desenvolve a ONG nacen das necesidades que sinte a poboación dos países máis empobrecidos e son unha ferramenta para favorecer o desenvolvemento dos povos a través da educación, a alimentación ou a atención sanitaria. En definitiva, Manos Unidas traballa para lograr a erradicación da pobreza. La diferencia de entre esos países a nuestra crisis es la muerte. Aquí los niños tienen vacunas, tienen hospitales, tienen colegios, tienen asistencias sanitarias. Allí todo eso hay que procurarlo. El niño que carece de una vacuna determinada, esos mueren por falta de recursos básicos. Cada ano, Manos Unidas leva a cabo unha campaña na que pretende sensibilizar a cidadanía do primeiro mundo sobre a necesidade de loitar contra a fame e a pobreza. Este ano, a campaña está baseada no terceiro obxectivo do milenio e pretende promover a igualdade entre os sexos e a autonomía da muller. Manos Unidas es testigo, de verdad, de que cuando se llega a la educación, a la formación, a la ayuda económica en las mujeres, pues es como transformar no solo la persona, sino la familia, la comunidad, el pueblo. Formar a un hombre es formar una persona, formar a una mujer es formar un pueblo. Y eso es la experiencia de Manos Unidas. Y también la experiencia de Manos Unidas es que cuando hombres y mujeres tienen las mismas oportunidades y ponen al servicio del bien común sus capacidades, el mundo gana mucho. Y en esa tarea estamos. Para realizar este traballo de sensibilización, así como as actividades de recadación de fondos, Manos Unidas susténtase no traballo dos voluntarios, pois son estes quen garanten o funcionamento da ONG. El voluntariado es importantísimo también, porque gracias al voluntariado se pone en marcha este motor, que es recaudar fondos, sensibilizar a la sociedad y recaudar fondos para construir este mundo de los países más necesitados. Manos Unidas entende o voluntariado como cultura do servizo e da gratuidade para lograr unha transformación máis xusta e solidaria da sociedade. Así é como os voluntarios asumen as responsabilidades dos órganos de goberno, dirección e xestión desta ONG, convertendo o seu tempo libre nun xesto altruísta. Personalmente esto es muy gratificante porque es un modo de colaborar, un modo de sentirnos unidos, de Manos Unidas, con estos países más pobres, y es un modo de sentirte útil y además intentar solucionar el grave problema que es el hambre. A feminización da pobreza é un termo acuñado a finais dos 70 que se refire ao crecente empobrecemento material das mulleres, o empeoramento das súas condicións de vida e a vulneración dos seus dereitos fundamentais.
Ante esta situación é preciso empoderar as mulleres para rescatalas do círculo da pobreza no que están cada vez máis inmersas. A maioría dos 1.500 millóns de persoas que viven con $1 ou menos ao día son mulleres. Ademais, a brecha que separa os homes das mulleres atrapados no ciclo da pobreza seguiu a ampliarse no último decenio, fenómeno que chegou a coñecerse como a feminización da pobreza. As mulleres que viven na pobreza a miúdo se ven privadas do acceso a recursos como os créditos e non se recompensa nin se recoñece o seu traballo. As súas necesidades en materia de atención á saúde e nutrición non son prioritarias, carecen de acceso adecuado á educación e aos servizos de apoio e a súa participación na toma de decisións no fogar e na comunidade é mínima. Na década dos 80 irrompeu o concepto de feminización da pobreza para cuestionar conceptos e indicadores que impedían ver que a pobreza das mulleres era máis aguda que a dos homes e que o aumento da primeira estaba relacionada co incremento dos fogares con xefatura feminina. Na cuarta Conferencia das Nacións Unidas sobre a Muller, celebrada en Pequín en 1995, afirmouse que o 70% dos pobres do mundo eran mulleres. Nesta conferencia acordouse que a Plataforma de Acción dedicara unha das 12 áreas críticas á erradicación da pobreza que sofren as mulleres. No 2009, a ONU recoñeceu que as crises financeiras e económicas tiñan efectos particulares sobre as cuestións de xénero e constituían unha carga desproporcionada para as mulleres, en particular aquelas que eran pobres, migrantes ou pertencentes a minorías. A Comisión recoñeceu a necesidade de integrar unha perspectiva de xénero nos marcos macroeconómicos, facendo así unha análise das políticas económicas e auditorías dende a perspectiva de xénero. Actualmente, a pobreza vai en aumento non só nos países en desenvolvemento, senón que a crise actual está a deixar a moitas familias nunha situación de indixencia no chamado primeiro mundo. E mentres a pobreza aumenta, a franxa que separa as condicións dos homes e das mulleres vaise facendo cada vez máis grande. Cos datos na man, polo tanto, parece que a pobreza tamén é unha cuestión de xénero. Son varios os motivos polos que a pobreza incide máis nas mulleres que nos homes, pero a base do problema sitúase na desigualdade e a posición subordinada que aínda hoxe mantén a muller con respecto ao home. O certo é que a muller segue accedendo ao mercado de traballo en peores condicións que o home. En moitos lugares do mundo, as mulleres non teñen acceso a unha educación básica, centrando así a súa función no coidado da familia. Isto supón, entre outras cousas, que se en algún caso ingresan no mundo laboral, o salario será menor que o do home. Se a desigualdade de xénero é algo contra o que aínda estamos a loitar nos países desenvolvidos, a brecha entre os dereitos das mulleres e dos homes faise inmensa nos países pobres. Atrapadas no ciclo da pobreza, as mulleres carecen de acceso aos recursos e aos servizos necesarios para cambiar a súa situación, polo cal potenciar o seu papel económico é un factor fundamental para desfacer este feito. Proporcionándolle á muller acceso ás oportunidades económicas e educacionais, así como a autonomía necesaria para aproveitar esas oportunidades, superaríase un importante obstáculo que entorpece a erradicación da pobreza.
E con isto rematamos por hoxe. Recorda que se coñeces algunha iniciativa solitaria que queiras difundir, podes poñerte en contacto connosco a través do noso email hoxeporti@populartvgalicia.net. Ademais, atopámonos na rede en Facebook, búscanos co nome Hoxe por Ti. A semana que ven aquí estaremos de novo para amosarvos máis iniciativas sociais. Coñeceremos, por exemplo, o programa Referentes que desenvolve a Asociación Igaxés, a través do cal os rapaces que viven en vivendas tuteladas poden ter a unha persoa externa ao sistema de protección de menores que lle sirva de axuda e acompañamento. Este será un dos nosos próximos temas, pero por suposto haberá máis. Se queres coñecelos, agardámoste o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por Ti.